O 16 de marzo de 2020 estaba marcado por un inicio de alarma que acababa de comezar. Agora, 5 anos despois, a actualidade marca unha festa do maior que quedou sen comida para todos e unhas manifestacións contra a Altri tras unha declaración de impacto ambiental favorable. Así comezamos o xornal semanal. O Concello vai buscar a forma de sancionar a empresa responsable da festa do maior. Isto prodúcese debido a que 50 persoas quedaron sen o segundo prato e foi necesario recorrer ao restaurante Río Liñares. Desde o Partido Socialista, Luís López Bueno exemplificou con Ribeira e con Boiro como se podían ter contratado a empresas locais en lugar a unha madrileña. Se este episodio pichou o apetito, saiba que traemos outro que llo vai abrir, porque aquí a Estrada ten a mellor hamburguesa de toda Galicia. É a madrineta talla de Argentinos Burger. E seguimos con premios porque aquí a Estrada terá os seus primeiros premios a comunicación digital. Están organizados por Actual Comunicación e chámanse os Regumbio. Celebraránse o vindeiro sábado 29 a 1:30 no Momio. Premio tamén xa teñen asegurado varios estudantes da Estrada no concurso de micropoemas e de microrelatos que organiza Dinamiza a Estrada. Posiblemente xa saiban que gañaron e, ademais, os premios recibirános a finais de maio na Festa das Palabras. O Centro de Saúde foi premiado polo seu servizo de e-interconsulta e pola diálise intermedia. Unha cheminea da mesma altura da Catedral de Santiago, posibles verteduras. Estas son algunhas das problemáticas que recolle a declaración de impacto ambiental favorable para Altri. Isto non gustou en determinados colectivos, polo que se convocaron manifestacións para este domingo. No caso da Estrada foi en Pontevea e a vindeira semana haberá outra na Pobra do Caramiñal. Xa comezaron as obras no Reimontes Portela de cara á súa abertura no segundo semestre deste ano. O Concello rehabilitará 2 vivendas escolares de Cora para destinalas á emerxencia social. Durán agarda reducir en 30.000 euros a factura do punto limpo grazas ás obras que se están levando a cabo. As obras tamén comezarán neste brao na Carballeira. Vanse crear 2 paseos e reducir a zona de asfalto. Tamén se van realizar melloras en 7 zonas verdes. Destaca a instalación dun fotocall na Alameda. E por primeira vez o Concello vai rozar o 100% das pistas forestais e da parcelaria. As últimas tarefas estánse levando a cabo estes días. Gonzalo Louzao, cando foi elixido alcalde, presumiu de que o seu goberno ia ser un goberno rural. Isto quixo demostralo no artigo de opinión que escribiu para a estrea de Politicando, a sección semanal de opinión política que ten o Xornal da Estrada. Hai unha semana estábamos celebrando o 8M, o Día da Muller. Esa fin de semana dixonos unha gran noticia. As mulleres estiveron realizando o saque de honra nos partidos de fútbol que se celebraron no Concello. Pero a posteriori tamén coñecimos outra mala noticia, e que un estradense foi detido en Vigo por quebrantar a orde de aloxamento da súa exparella. Denuncian a aparición de vertidos de lixo en San Andrés de Bea. O Concello mantivo unha reunión cos hostaleiros para a organización das Santas Tapas. Acordouse que o Concello asuma a metade do prezo da tapa para aquelas persoas de entre 18 e 25 anos. Ademais, tamén se crearán tapas con cociña tradicional e outras tapas de cociña de fusión. E esta semana tivo lugar a Feira de Oportunidades de Comercio e a Feira de Antigüidades, ambas no recinto feirado.
Ata elas achegáronse diferentes políticos de índole local e autonómico. E imos cunha moi boa noticia. O IES Antón Losada Diéguez doou 300 euros á Gadea que recaudaron alumnos de segundo da ESO vendendo bombóns e cartas nos recreos durante 2 semanas. Emerxencias rescatou a un becerro que quedara atrapado en lamas nunha mina. E 500 persoas van participar nas actividades de prevención da dependencia que organiza o Concello da Estrada. Ademais, la estación organizou unha nova edición de Ponte las Ganas. Ademais, o CNS ascenderá á primeira división despois dunha fin de semana plagada de récords autonómicos e nacionais. A Estrada acollerá o Adventure Galicia por terceiro ano consecutivo e a homologación das pistas de atletismo vaise retrasar debido a 2 tecnicismos. A colocación dunha das saídas dos 400 metros e outro que, cando estivo o técnico, non estaban os valos. Con isto rematamos un xornal semanal dunha semana cargada de noticias. Nós voltamos a semana que ven.